flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Un tesouro pequeno. Hola! O que? Quen entrou? Érguete, preguiceiro. Como? Xa nos toca ir a almorzar? Non, quedamos con todos os demais ao pé da laxe. Acórdate de que hoxe é a busca do tesouro de Flip. Ai, sí, que memoria. Pois vai indo sen min, que non che me controla moi ben. Non terás medo de non entender as adiviñas de Flip? Non teño, non. Pero o ano pasado pouco lle faltou para que me acabara papando unha rá. Prefiro quedar. Non te preocupes, este ano imos xuntos, non che va a pasar nada. Veña, apura. Maia e Willy, levo un cacho atrás de vos. Que foi, cera de abella? Acompañádeme, que a raíña quere falar con vos co de contar. Pero os compañeiros agardan por nós. Que non volo teña que dicir outra vez. Bo. E iso que? O cetro, sinal do poder da raíña. A súa excelencia o primeiro ministro. Meus nenos, quixera presentarvos a Pamela, unha cativiña que reloucaba por vos coñecer. Que ben, hola Pamela, nós somos Willy e Maia. Hola. Hola, nunca te vin na Colmea. É a sobrinha da miña curmá Mónica II, veu pasar uns días connosco. Agradeceríavos que a acompañásedes nunha visita polas instalacións da Colmea. É que hoxe non vai poder ser, mas xa estade, porque cadra que Flip organizou a súa busca do tesouro. Maia, compre obedecer as ordes da monarca. Aí falou. Tampouco me gustaría a min estragarche os plans. Pero Pamela podería vir cando nós se quere. Eu quero. Aínda é pequena demais para andar pola pradería. E se lle acontece calquera cousa? Comprendo, vosa maxestade. Que? Levámola pola Colmea? A Colmea non me interesa nada. O que quero é ir á busca do tesouro ese que amentastes. A reiña deixouno moi claro. És moi nova e na pradería podes correr perigo. O ano pasado houbo de papar menteiriño unha rá. Pero eu non son tan mexericas como a ti. Ai, agora botas moito por fora. Pero quería te ver eu diante dun ferreiriño ou dunha rá. E logo onde empeza a busca do tesouro? Empezar empeza na laxe, pero... Veña, bule, seguro que eu encontro moito antes que a vos. Quietiña, tes que facer o que che dixeron e quedar na Colmea. Tranquila, ímoslo pasar ben igual, xa verás. Meus amigos, dou comezo á busca do tesouro, pero... E Maia e máis Willy? Pois non chegaron aínda. Maia non perde nunca unha busca do tesouro. Esperamos un pouco, a ver se veñen. E vela aquí a destilería. Estes traballadores moven a cinta transportadora. Botan o día todo a pedalear como a chispas. Pois sí. Aquí está o pisadoiro. Estas abellas encárganse de que se mesture o pole con néctar. Estrullan con moita forza. E para terminarmos, estoutros traballadores encárganse de... Pamela! Para onde foi? Moi longe non creo. Atopeinos! Vaya, seguro que Maia e máis Willy tiveron algún contratempo. Estades preparados? Veña, desta vez non contes con que vayamos pedir papas na metade do circuito. Imos ganar, ou? A primeira adiviña que vos traio preparada para hoxe é a seguinte. Moita atención, sombreiro teño, cachola non, talo posúo, pero flor aínda non son. Que son eu? Búscame polo coto ben cerquiña, onde agardará por ti outra adiviña.
Coma todos os anos, espero vos ao pé do tesouro. Moita sorte! A ver, dixo o sombreiro teño, cachola non. Unha boliña non pode ser, iso seguro. Ningún túnel. Sombreiro teño, cachola non. Talo posúo, pero flor aínda non son. É un cogumelo. É un cogumelo que está preto do coto. Xa sei o que é. Vou conseguir o tesouro. E iso quen ven sendo? Que máis ten? Temos que buscar a resposta da adiviña. Oístes? Non haberá un coto por aquí cerca? Ai, quédache por aí. Graciñas. É unha abella pequena e revoldeira, así, deste tamaño. Ai, sí, marchou por aí. Non tal, foi por aí, dereita para a laxe. Raio. Querería participar na busca? Seguro que sí. Hai na que encontrar, non lle vai a pasar algo. Ai, xa estamos. A ver logo, un cogomelo. Onde estará? Encontreino! Os que en min viven peteiro non teñen, plumas tampouco, pero cantan tan ben que relouco, son chagorida de algún tarouco. Saberás dicirme quen son? Nin peteiro, nin plumas, unha gorida. Pois claro, é un formigueiro. E por onde quedará? Talo posúo. Non serás ti, Shelby. O mellor és ti. Pero se eu nin sombreiro teño, non dis máis que a parvadas, Max. Pero se queres podes poñer un. As boliñas tamén non poden poñer. Rapaces, non veríades unha avilliña por aquí? Ah, vímola e fixo risa de nós. Díxonos que xa resolvera a primeira adiviña da busca do tesouro. É iso que non hai que na resolva. A ver, decide, mami. Sombreiro teño, cachola non. Talo posúo, pero flor aínda non son. Búscame polo coto ben cerquiña, onde agardará por ti outra adiviña. Claro, xa sei. Un cogomelo. Como? O que? Veña, Willy, pro coto. Que foi? Para onde van? Eu non entendín nin papa do que dixo. Ola, ves polo xogo de Flip? Veño, que hai? Flip pediume que recitara a terceira adiviña. É normal, co listísima que son. Por sorte, a miña memoria é prodixiosa. Aténdeme ben. A primeira letra vai despois do que, e as seguintes son algo que teño eu. Se xunta as dúas pistas encontrarás ese tesouro teu. A primeira letra vai despois do que? O R. O R. E as seguintes son algo que teño eu. Pra min que fala do ego. Xa está, adiviñeino. R máis ego, rego. Grazas, Xoaniña, é ben certo. Tes unha memoria prodixiosa e tamén és moi fermosa. Sí, xo sei. Non saberás onde queda o rego. Está por aí. Eu coñezoche esta pradería enteiriña. Grazas. Ai, cativiños. Xa sei, Willy, ten que ser o formigueiro. Coiro, moi inteligente és, Maia. O rego. Vai atrás da canción e o tesouro logo terás ao teu carón. De que canción fala? É a canción! Ui! Xa non sei o é a melodía. Ai, é por aí. Unha cousa que teño eu. Se xunta as dúas pistas encontrarás ese tesouro teu. Eu xa sei, ti resolvíchela. Ai, claro, pero deixocho dicir a ti primeiro. R é máis ego, rego. O mesmiño que pensaba eu. Veña, vamos. A ver, poñía que tiña que ir atrás da canción para atopar o tesouro. Carai, aí ten que estar. Vaya. Pero, onde está o tesouro? Ale, isto xa está. Vai atrás da canción e o tesouro logo terás a carón. Sentiches iso? A música seguro que é Flip.
Maia, Willy, sei que adestes chegado, Agora andamos un pouco apurados, entón somos os primeiros. Pois a verdade... É Pamela, a Bully. Ei! ¡Socorro! ¡Ay! ¡No! ¡Ay! ¡Socorro! ¡Ay! ¡Pamela! ¡Valédeme, por favor! Willy, bótame unha man. Hai que axotalo ferreiriño. ¡Ai! Estou enriba de ti! Ven comigo. Moi ben, Maia. Maia. Desde logo, Pamela, mira que és bulideira. Unha temeraria, que non fai caso ningún do que lle mandan. Non che dixamos que a pradería pode ser moi perigosa. Pero é que quería encontrar o tesouro. Grazas por vir na miña busca. Se imos atrás da canción, o tesouro teremos a carón. Oh, carai! Demos co tesouro. Exactamente, sou do equipo ganador. Bravo! Ai, que rico está! A busca do tesouro tampouco me desgusta tanto. Pero deixalles un pouquichiño aos demais. Non creo que cheguen hoxe aquí. Sombreiro teño, cachola non. Talo posúo, pero flor aínda non son. Que será? Unha árbore, unha rá, o tío Cur.